Na localidade asturiana de Ribadesella topamos o pobo de Cuevas, un pobo como tantos. O nome non aporta nada importante, mais ao chegar a Cuevas, Cueves, no idioma local, chama a atención o único acceso por estrada, pois dalle ao visitante a sensación de haberse perdido. Ofrece outra vía de acceso que poucos son os que a coñecen, é a que percorre o ferrocarril bordeando a montaña. Un apeadoiro ferroviario cunha parada no pobo que axuda para a comunicación co exterior. A estrada semella non levar a ningún lado, mais a súa saída deixa un pouco desorientado ao forasteiro. Ahora un momento se me escondido por ahí. Es espectacular, pero sobre todo de arriba. Aquí el camino está preparado. Pero de arriba es natural. A saída deste deixa un pouco desorientado ao forasteiro que o visite, pois semella estar nun pobo alpino ou pirenaico. Tras a Cuevona, da que falaremos na segunda parte deste documental, encontrámonos cun pobo de núcleo rural onde viven uns 100 habitantes. A beira do río Sella, ao pé da montaña, e a estrada pódese dicir que remata a entrada da aldea, onde nace un camiño de carros asfaltado que atravesa a aldea. Nada máis chegar, o primeiro que vemos é unha gran montaña que semella encerrar o pobo. O resto das casas da aldea presentan unha arquitectura tradicional e contrastan con outras que se construíron con fins vacacionais. Coche só hai unha única forma de acceder a Cueves, que é a través da montaña. A cavidade é coñecida como Cuevona, unha cova natural asfaltada e que ven sendo un tipo dos poucos que se ve a nivel mundial. Por ela poden circular os vehículos.